Esta mañá comezou a descarga dos bonos da campaña da Deputación da Coruña Mercanavila, coa que o organismo provincial busca a dinamización comercial en todos os concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. O presidente da institución provincial, Valentín González Formoso, visitaba en Noia varios dos comercios que se sumaron a esta iniciativa para coñecer de primeira man as súas primeiras impresións e animar os consumidores a descargar os bonos e mercar no comercio local. Hai unha vila que se precie, que teña carácter propio, historia propia, tradición propia, se non aposta polos seus comercios. A Deputación aposta por primeira vez, de forma rotunda, por eles. De feito, como digo, son 6 millóns de euros para unha soa provincia e para concellos de menos de 20.000 habitantes. Outras iniciativas de outras administracións, neste caso a Xunta de Galicia, o bono comercio, son 7,5 millóns de euros para 4 provincias e incluindo a todas as cidades de Galicia. Por lo tanto, o impacto que esperamos mover aquí é moito maior nesta provincia, falamos de 25 millóns de euros nun período curto de tempo, o cal, xusto antes das Navidades, probablemente seña un prolegómeno de actividade comercial inédito na provincia. Dende os concellos da zona agradeceron esta iniciativa da Deputación, que vai a ter, segundo eles, un impacto grande nun sector, como é o comercio, cun peso importante nas economías locais. Bueno, vou a presumir, quitar un pouco de peito, e creo que é o municipio que máis comercios adheridos ten ao programa, o que demostra, como dixen antes, a importancia e o peso que ten o comercio local na economía da vila. Eu creo que é unha boa iniciativa, creo que vai ser un éxito, e desde aquí animamos ao presidente que volva a facer para o ano que ven este tipo de iniciativas e que surja o noso comercio local, que está dotado de grandes comercios e que é verdad que está pasando unha mala época debido a outro tipo de comercios como é online, non? A campaña Mercanavila conta cun orzamento de 6 millóns de euros, cos que se prevé mobilizar preto de 25 millóns de euros en vendas. Os bonos de desconto xa se poden descargar na web mercanavila.gal. Serán un máximo de 100 euros por persoa, que poderán aplicar descontos automáticos de entre 5 e 15 euros en función do importe de cada compra, sempre que se realicen nos establecementos adheridos ao programa. Os descontos estarán dispoñibles ata o 20 de novembro ou ben ata que se esgote o orzamento dispoñible. Que se den de alta na aplicación, porque ao final non olviden que son 100 euros por cabeza para persoas maiores de 18 anos, por tanto é unha boa axuda, un bo incentivo para comprar.